Moi boas a todos. A ver se o que estáis comentando aí polo chat. Creo que se me escoita ben, pero me estou vendo aquí un pouco a luz que me dá na cara. Moi boas, Anxo, Marta, Lucía. Moi boas a todos. Estou vendo aí, está desconectando pouco a pouco. Nada, benvidos a outro directo máis, despois do fantástico directo que tivemos outro día, o mércores, con Ledicia Costas, que por certo, bueno, un directo que subiremos en principio mañá a YouTube. Hoxe temos outra conversa con un tema bueno, radicalmente diferente, pero moi interesante tamén, non? Que é os ritos e as tradicións do San Xoán, bueno, do solsticio de inverno, de verán, perdón, como lle queiredes chamar. Vamos a ter uns minutiños xa aquí a Rafa Quintía, pero antes vos comentar un par de cousiñas. Nada, o primeiro, se tedes Amazon Prime, lembrade que na ligazón i.gal/Prime, non sei se a pode deixar Anxo, se está por aí, se a pode deixar, podedes deixarnos o voso Prime, quen xa o deixou algunha vez, lembrade que hai que renovalo todos os meses, e que non, pois mediante esa ligazón, tendo Amazon Prime e tendo conta en Twitch, podedes deixalo. Aí está, aí o deixa Anxo. Sí, xa vin o Prime de Xaime. Logo, despois da conversa, falamos de todo iso e agradecemos os Primes. Tamén creo que hai 8, 9 días, sacamos a nosa tenda online, orgullogalego.gal/tenda. A verdade que é unha tenda que está funcionando moi ben. Agora mesmo temos tamén Manu deixou aí o Prime. Nada, moitísimas grazas a vos e nada, en todo caso agradeceremoslo logo para non facer agardar a como se chama, bueno, a Rafa Quintía, non? Aí tedes a ligazón. Nos agora mesmo temos estas camisolas, temos unhas cuncas e a bandeira da Serie de Castelao, que a verdade é que están funcionando moi ben. Podedes botarlle un vistazo despois ao directo, pero a idea é que nas vindeiras semanas vayamos incorporando máis produtos nosos, pero sobre todo da xente que teña, bueno, proxectos, empresas, que teña material que queira vender. Eso pode contactar connosco e porémoslo a venda tamén na nosa tenda online. Este mércores vamos a facer o segundo pedido, así que se queredes pedir algo, aproveitade porque entrades no segundo envío. Tamén comentar moi rapidamente, mentres envío a ligazón a Quintía, que temos na página web un apartado de suscripcións. É un apartado de suscripcións que, bueno, está arrancando, non? Levamos un mesiño e pouco, e que sirve para unha parte, aí está, graciñas, Anxo, sirve por unha parte pois para apoiar este proxecto, para que poidamos seguir mantendo o Orgullo Galego e poidamos seguir creando contido, non? Pero, ademais, ten recompensas, efectivamente, beneficios exclusivos, non? Como pode ser desconto no material que estamos sacando. Temos un grupo de Discord no que conversamos, propoñedes temas, facemos sorteos, xa de feito sorteamos un libro sobre o reino medieval de Galiza, Anselmo López Carreira, sorteamos libros, tedes acceso a fichas, infografías e animais de árbores, arbustos, acceso a artigos exclusivos e moitísimas cousas máis, non? Entón, bueno, aí tedes a ligazón se queredes pasarvos adiante. E non moito máis. Logo, eu creo que hai algunhas cousas que vos vou a comentar logo. Estou enviando a ligazón a Quintía, que non me enviou. Aí vai. Nada, tamén temos unha canle de Telegram que se chama Orgullo Galego, moi doado de buscar, na que, bueno, non é unha canle de conversas, non, é unha canle informativa, que nos creamos porque buscamos, bueno, un pouco superar os algoritmos das redes sociais que nos invisibilizan moitas publicacións e non as promocionas económicamente, e por aí notificamos, pois, todo o relacionado con estes directos, con artigos a página web, bueno, un pouco de todo, non? Tampouco facemos spam, enviamos publicacións unha vez ao día ou así, hai días que igual enviamos 2 e outros días ningún, non? Entón, bueno, se tedes Telegram, pois pasadevos por aí. E, por último, tamén comentarvos que estes directos súbense a nosa canle de YouTube. Entón, tanto este que subiremos nos próximos días como os anteriores, podedes velo por aí.
E non moito máis, non moito máis. Estou vendo aquí a ver se entra Rafa e nada máis. Tampouco vos quero dar aquí a chapa co apartado de publicidade, pero que, bueno, é necesario facer, non? É necesario facer para dar a coñecer todo isto. Entón, nada, a ver se vai entrando Rafa e desentrando vos, pouquiño a pouco. Xa estamos 40 persoas e nada, como sempre, se queredes ir deixando as preguntas polo chat e delle dando e logo, pois, se pode entrar a conversa ben, se non cara ao final, lerei as preguntas, non? Eu máis ou menos calculo que estaremos con el unha oriña e 10 minutos, entón, bueno, se hai moitas preguntas, pois intentaremos meter as que entren, non? E a ver se entra Rafa, porque espero que non lle estea dando problemas. Bueno, antes fixemos unha proba e foi todo ben, así que, bueno, aí está Rafa, vou non meter, vamos a ver. Moi boas. Hola, boa noite, que tal? Moi boas. Escoitasme ben tamén igual agora, non? Sí, perfectamente. Vale, nada, estábamos primeramente co apartado publicitario de propaganda que temos no directo. Xa vin que polo teu comentario en Facebook deduzco que é a túa primeira vez en Twitch, non? Sí, a miña primeira vez, sí. De feito non sabía se era un baile ou que soábame máis a un baile ou unha chocolatina, non sei, é a primeira vez. Sí, porque aparte o que fixemos a conversa anterior fixémola en YouTube, pero bueno, agora dende xaneiro sumámonos aquí a moda desta nova canle de emisión, a que cada vez hai máis xente pero bueno, o funcionamento é o mismo. Vale, bueno, isto é renovarse ou morrer, ao final hai que estar todo o día pendiente destas cousas. Bueno. Sí, está claro. Ao final é outra vía de comunicación e aparte aquí, bueno, en Twitch está vendo unha comunidade de Twitch en galego que cada vez máis grande, que é xente que emite en lingua galega, e, bueno, diferentes temas, non? Videoxogos, entrevistas, bueno, un pouco de todo. Sobre ciencia tamén e é unha comunidade que se multiplicou nos últimos meses e tamén se está dando aquí a batalla. Pois eso é importante, canto máis medios para difundir e para usar a lingua e dar a coñecer a nosa cultura ou simplemente a nosa lingua, pois estupendo. Bueno, pois nada, vamos a comezar a conversar un pouquiño sobre o tema de hoxe, que ritos e tradicións arredor do San Xoán, eso que comentaba antes, se a xente quere ir deixando preguntas, pois irei nas metendo en canto poida. E o primeiro que te quería preguntar, para ir comezando, é que nos introduzca no tema que tratamos hoxe, que é unha pregunta moi ampla, pero, bueno, que é o San Xoán? Bueno, o San Xoán é unha festa que coincide co solsticio de verán, o sea, é a cristianización, non? Do que serían as antigas festas que acontecían no solsticio de verán e que hoxe en día pues, perduran moitos elementos arcaicos, moitos elementos precristianos e perduran grazas a esa fagocitación que foi facendo tamén o cristianismo a medida que se iba implantando esa nova ideoloxía pois das festas precristianas, igual que das tradicións ou dos espazos sagrados, non? E, polo tanto, é significativo destacar o feito de que os momentos importantes do ano, os fenómenos astronómicos como son os solsticios ou os equinocios, son momentos importantes para utilizalos como marcadores dos calendarios, non? As sociedades agrarias, desde o Neolítico, necesitaban ter calendarios para planificar o seu traballo, non? Eses calendarios agrícolas súmanse aos calendarios religiosos porque unha das formas, non, de destacar estes momentos importantes do ano que marcaban fases, non, do ciclo agrario, pois unha forma de marcarlos era a través das festividades, non? E imbuílos todo dun carácter simbólico. Por lo tanto, todos estes momentos astronómicos do ano, como os equinocios, os solsticios e outros, están asociados a festas de carácter sagrado, pois dende a antigüedade, que foron mudando co cambio da cultura, neste caso, pois foron cristianizadas baixo a vocación de San Xoán,
igual que o solsticio de inverno, do que xa faláramos, pois foi cristianizado co ciclo do Nadal, non? Bueno, comentaches algo sobre iso xa. Efectivamente, é unha festa que na actualidade está cristianizada, mas obviamente ten moitísimos elementos precristiáns. Eso, un pouco, profundizar un pouco máis que se sabe das súas orixes e, sobre todo, que nos chegou ata a actualidade de todos eses elementos, todos eses ritos precristiáns, non? Inda que logo profundizaremos un pouco máis neles. A ver, é difícil sabelo porque carecemos de fontes escritas, ¿no? Por exemplo, cando falábamos do ciclo do Nadal, ¿no? Do solsticio de inverno, pues sabemos que determinados povos en Europa, falamos tamén dos romanos, pois xa celebraban esas datas, a festa do Sol Invicto e demais, non? Pero, curiosamente, o San Xoán, para min, un dos intereses que ten é que, a diferencia de outras festas cristianizadas, non? O que se celebra, de alguna maneira, a nivel popular, é precisamente o triunfo da luz, non? Casi ninguén se lembra de San Xoán ou de San Xoán Evangelista da vida do santo, non? Para celebrar esta festa, senón que o importante é todo ese aparello, esa panoplia de ritualística, de símbolos, de crenzas que envolven esta noite. Cando falamos do ciclo do Nadal e falamos da cristianización do solsticio de inverno, realmente aí vese a suplantación de esas antiguas festas baixo datas concretas que conmemoran o nacemento a vida de Xesucristo. Entón, a xente realmente celebra a Noiteboa, porque o nacemento de Cristo, ou a Epifanía, os reis, non? Xa non celebran o Sol Invicto ou o que fose, non? Pero neste caso, digamos que, aínda que está baixo a vocación dun santo, a figura do santo ou a importancia desa vocación é secundaria, non? Pasa a un segundo plano frente á importancia dos ritos que, obviamente, son ritos dun carácter moito máis ancestral e que teñen que ver co lume, co auga, co mundo vegetal e que é algo que vamos a ter presente sobre todo nese final do inverno e nese comezo do período máis de luz do ano, da primavera, non? Entón, temos unha serie de festividades de carácter precristiano, tanto nos calendarios latinos como nos calendarios célticos, que iban marcando xa ese comenzo, ese despertar da natureza, despois o momento da xermolación e xa o renacer final do sol, chegando a este punto en que acada a súa máxima plenitude. Entón, isto ven a darlle, bueno, a amalgamar, non? Todas esas festividades que xa se iban desenvolvendo e que hai que consideralas como un continuo onde se repiten determinadas prácticas como son os ritos ígneos que tamén temos no inverno e onde se repite tamén o carácter simbólico desta data da que falaremos que fai que leve parello, non? Como un paquete de ritos que vamos a topar noutros momentos do ano en datas que teñen un significado simbólico similar. Eu queria preguntarche un tema que a verdade non o tiña anotado, pero, bueno, viume agora a cabeza porque, bueno, e en parte, eu creo que igual xa respondiches, pero porque nós, bueno, un pouco tamén, eso, o que falamos coa xente, pero sobre todo cando publicamos nas redes sociais, sobre todo que hai alrededor do San Xoán, non? Temos como varias argumentacións da xente, non? Hai quen di que isto é unha festa cristiana e que, polo tanto, non ten sentido celebrala se non és crente desa religión. Hai quen di que, aínda que teña elementos cristianos, o que celebramos é directamente o solsticio de verán e que, polo tanto, non é necesario ser crente do cristianismo, non, para celebralo e que a día de hoxe o único que celebramos é o solsticio, pero con outro nome. Entón, bueno, non sei se tes percibido o que todas estas argumentacións e que opines, non? Si é posible, quer decir, é posible celebralo, non? O San Xoán sin fuxindo deses componentes cristianos, non? Como ves? Pois é moi interesante a pregunta, non? Porque, a ver, é que obviamos algo que é fundamental e que as crenzas religiosas forman parte fundamental da túa cultura. Entón, ti non tens que ser cristián ou non ser cristián para celebrar o San Xoán, o que tens que ser é galego. Nada máis. Galego practicante, non? É máis lógico a práctica sin crenza que a crenza sin práctica. Eu sempre o digo. Ti pode ser non crente e practicar. Porque a práctica do rito reforza a tua identidade e a tua pertenza a un grupo. Un grupo que se identifica
cunha serie de momentos, de pautas culturais que teñen esta expresión a través destes ritos, non? Celebramos o San Xoán porque xa celebrábamos antes o solsticio de verán. Se ti non queres celebrar ningunha festa que este cristianizada, pois posiblemente non podas celebrar ningunha festa, non? Ou se non queres celebrar ningunha festa de carácter religioso, porque, por exemplo, eres ateo, pois, por lo tanto, pois, non celebres, pero non celebres, por suposto, os mallos, non celebres o San Xoán, non celebres ningunha das festas de verán asociadas ás colleitas e as festas patronais, que moitas son cristianizadas, non celebres o ciclo do Nadal ou o solsticio de inverno, dame igual que celebres o solsticio de inverno, é unha festa religiosa, non celebres, por suposto, o entroido, que ten un carácter sagrado, entón podes celebrar pois, o Día da Constitución e o Día do Traballo, si queres, que son as únicas dúas festas laicas, pero que eu creo que comparado coa riqueza cultural e ritualística que envolve a estas festas, non, do ciclo anual, non son comparables. Queramos ou non, nos guste ou non, o cristianismo ten unha pegada moi importante na nosa cultura, fundamental na cosmovisión como pobo. E iso non é nin bo nin malo, simplemente é un proceso do cambio cultural e histórico que sufrimos a final do século III, comezo o cuarto, e plantase unha nova ideoloxía, unha nova religión que bebe do que xa hai e que hibrida, que sincretiza o que xa hai. O sea, que o cristianismo que temos hoxe en día tamén é froito do que tiñamos antes. A cultura non é un fósil, vai mudando, vai incorporando cousas, non? Entón, aún pode lle gustar máis ou menos, non? Eu sempre digo, eu estou a favor dun Estado laico ou dun Estado aconfesional, non? Pero a cultura non pode ser laica ou aconfesional, ou hasta agora non existiu, non? Non existe ningún pobo, ninguna cultura que non teña crenzas religiosas. Crenzas religiosas ou espirituais non quer decir que ti practiques unha religión institucionalizada, senón que teñas crenzas. Se eu creo que a miña avoa morta, pois igual está noutro sitio, que igual podo comunicarme ou teño devoción polos meus devanceiros, é unha crenza religiosa, non? Incluso o ateísmo, a crenza en que non existe nada, de algún punto de vista, tamén é unha crenza de carácter religiosa, no sentido que se cree que non hai nada máis alá, non? Entón, as crenzas de carácter espiritual forman parte da nosa cultura e eu creo que cada un, obviamente, moi libre de celebrar ou non celebrar o que quera, pero non é estrictamente necesario que un se considere católico ou católico practicante ou cristiano para celebrar o San Xoán. De feito, o que vas a celebrar en San Xoán, se o celebras como celebramos ou como vemos na nosa cultura os galegos, pouco ten que ver co dogma cristián, que non fala de nada de todos estes ritos que se aplican. É máis, en moitos casos é contrario a todo o que ti vas facer esa noite, non? E intentouse prohibir durante moito tempo, claro. Sí, que realmente, un pouco o que comentas ti, que unha cousa pode ser no Nadal, non? Pero, por exemplo, agora, o que é o ritual de saltar, que falaremos logo diso, pero que é o ritual de saltar a cacharela non ten en sí ningún componente, digamos, cristiano que poidas dicir ti, non, pois, se non és crente, do cristianismo non o fagas, porque non ten... non, ou incluso lavar a cara coa auga das ervas de San Xoán, pois un pouco parecido. O sea, o carácter purificador do lume é moi anterior ao cristianismo. O cristianismo ten 2000 anos. As culturas humanas remontanse ao Paleolítico Superior 200.000 anos, polo menos, non? Dende que existe Homo sapiens como tal. Pero ese carácter ritual do lume purificador é que non só vemos en San Xoán. Vémolo nas festas ígneas, no tizón de Nadal, no lume novo, nas festas ígneas que se producen ao comezo do ano, nos antigos ritos de alumear o pan para escorrentar pois, as plagas e protexer as sementeiras, vémolo nos ritos ígneos que perduran no entroido, o sea, é algo habitual, non só na nosa cultura, senón en moitos lugares, igual que o carácter da auga como elemento de purificación asociado á fertilidade e ao renacemento, que de feito, por ter ese carácter, o cristianismo adopta-o como o elemento que produce a transformación das persoas a nova fe a través do bautismo e a limpeza do pecado. Se a auga xa non tivese ese carácter de purificación e de renacemento, obviamente o cristianismo non o iba a adoptar como ese elemento no bautismo, non? E logo hai, no sentido contrario, que ten todo a ver co cristianismo, non? Que
que nos defendamos como que é o noso patrimonio que hai que cuidar, pois un peto de ánimas, un cruceiro, unha igrexa, non significa que por iso ti tens que ser crente de ninguna religión, pero ao final forma parte da nosa historia, da nosa e da noso patrimonio, non? Entón, é imprescindible para comprender o que fomos e o que somos. Absolutamente, non? Forma parte do teu patrimonio e tamén do patrimonio inmaterial. Non se entende a cultura galega sin a vinculación que temos coa morte, e cos mortos, e cos ancestros, e cos devanceiros, non? E cos nosos defuntos. E iso leva para ello tamén unha serie de elementos materiais, como os petos de ánimas, entre outros. Por lo tanto, esas crenzas están aí. Eu podo non ser cristiano ou podo non ser musulmán e parecerme e valorar o valor histórico arquitectónico dunha mezquita ou dunha sinagoga, non? Ou dun templo budista, feito normalmente polo esforzo do povo. Ainda que só sexa polo recoñecemento, sacrificio, esforzo do povo, pois merece valorar, non? O románico non tens que ser cristiano para valorar o románico, o simbolismo do gótico, non? Digo, a veces é complexo isto de facer certa arqueoloxía cultural e pensar que a cultura non cambia, que podemos seguir pensando ou comportando, facendo ritos de hai 3.000 anos, eso non é posible, non? Si aplicando ese mesmo modelo, eu tería que traballar os domingos, porque se non traballo os domingos é porque é día santo. E, desde logo, en Nadal non collería vacacións, iría a traballar, pediría que me abrisen a empresa, igual que en Semana Santa, non? As crenzas religiosas son indisolubles e condicionan moito na nosa sociedade, sobre todo cando esas crenzas religiosas, ao longo de historias, foron da man do poder, ou o poder da Iglesia, non? Que foi, entón, sempre aquí, digamos que a ideoloxía religiosa predominante culturalmente en Occidente foi o cristianismo, e en España, en toda a Península Ibérica, o catolicismo aínda máis, non? Porque erixíronse ao longo da historia tamén como valedores dese catolicismo, non? Sí, estou totalmente de acordo. E xa, bueno, para ir entrando no que son os distintos ritos que hai en San Xoán, bueno, hai moita xente, non, que sabe que ese día hai fogueiras, que hai que saltalas, pero non coñece moi ben o seu significado. Entón, preguntarche eso, as cacharelas de San Xoán, que representa o lume e por que as saltamos e, bueno, se nos podes introducir a todo este mundo, non? Pois sí, o primeiro que hai que entender é que a noite de San Xoán é unha noite, o que chamamos, en antropoloxía, unha noite liminal, é dicir, unha noite fronteiriza. É o final dun ciclo e o comenzo dun novo, non? É unha noite de fronteira. Sempre que temos unha data no ano que significa o final dun ciclo e o comenzo de outro, leva a parello unha serie de ritos que clausuran o tempo pasado e instituyen o novo tempo, non? É esa idea. E iso normalmente escenifícase a través de ritos de caos. O caos que dá paso á nova orde. Estamos precisamente no final dese ciclo. Estamos no solsticio de verán. O sol chega a súa máxima forza, a noite máis curta, o día máis longo. A partir de aí empeza ese declinar hasta, non, esa morte simbólica que chega coa invernía ata o solsticio de inverno, onde empeza de novo a recobrar forza. Entón, estas festas asociadas ao sol tamén están asociadas moitas veces ao lume, veremos tamén por qué. Pero non só o lume, non? O sol representa tamén a vida, non? Representa o ciclo da vida. O sol, dende a antigüedade, polo menos, dende que se introduce, non, a agricultura nas sociedades humanas, dende o neolítico, vese que é fundamental para o ciclo vegetal, non? Para que as plantas medren, xermolen e teñamos froitos, non? Entón, o sol ven por esa potencia que ten vivificadora, foi, dende a antigüedade, sacralizado. Pero, ademais, o seu transo, o seu movimento, de algún cíclico, polo orbe, reproduce tamén, nun plano simbólico, a propia vida e a regeneración, non? O sol nace polo leste, cruza o ceo, morre. Ademais, vivimos onde morre o sol, o sea, temos o privilexio de vivir nos lindeiros do alén, e iso, eu estou convencido que a nivel cultural e simbólico danos un plus de coñecemento que fai que os galegos, de alguma maneira, teñamos tamén esa forma tan particular de ver o mundo. Pero, bueno, isto é unha interpretación personal, non? Morre no mar,
pero ao día seguinte volve a renacer polo outro lado, o sea, que prende unha viaxe polo inframundo e volve a renacer, igual que renace a natureza, igual que renacen dende ese esquema de morte, renacemento cíclico. É normal que a xente pensara que as persoas tamén renacían. Por eso os primeiros monumentos da nosa existencia como pobo que perduraron son monumentos funerarios, son os megalitos, os dólmenes, as mámoas, non? Que teñen 5.000 anos e que foron construídas, ou 6.000 ou máis, non? Que foron construídas precisamente como sepulturas orientadas coa cámara funeraria orientada hacia o solpor, hacia o máis alá onde morre o sol, para que ese cadáver, esa persona, poda volver a renacer. Por suposto, as mámoas son monumentos religiosos, tamén. Son monumentos religiosos. Entón, se eu non practico a religión megalítica, que non a practico, pois non valoraría un dolmen, por favor, forma parte do noso patrimonio mesmo, non? Entón, o lume ten que ver coa regeneración e con ese poder de vida e, polo tanto, tamén de purificación. Entón, nesta data, colle gran protagonismo os elementos vencellados á natureza e á terra. O lume, a auga, que tamén ten que ver coa purificación e a regeneración, e tamén a terra, sobre todo na súa forma do mundo vegetal, das plantas. Entón, vamos a topar, se queres, vamos falando, eses ritos asociados ao lume, non só as cacharelas, senón as propias cinzas, a auga e o mundo vegetal, que podemos ir comentando se queredes, ou se queres empezar polas cacharelas, ou lumieiras, empezamos, problema. Sí, sobre eso teño logo, dentro do que o lume precisamente tiña unha pregunta e era todo o que hai alrededor das cinzas, que papel cumpren, non? Si ten que ver, por exemplo, ou o que se chama a queima dos fachós que fan en Castro Caldelas e en outros sitios, si isto as cinzas teñen o mismo papel que teñen no entroido tamén, non? Entón, bueno, se queres entrar un pouquiño por aí, adiante. Pois sí, o primeiro que hai que dicir eso, que na noite de San Xoán fanse lumieiras, fanse cacharelas, non? Fogueiras, de forma comunal. Isto é importante. Máis alá do carácter simbólico da fogueira, facer unha fogueira é un acto que reforza os vínculos da comunidade. Eu de pequeno lembro, estábamos semanas conseguindo leña para facer a fogueira, non? É dicir, non é simplemente saltar a fogueira ou xuntarse 4 amigos ao redor de 4 madeiros, non, é todo o rito durante días de ir collendo a leña, de ir collendo as cousas vellas, de ir buscar o pau, de facer o moneco como no entroido que se puña na fogueira, de construir a fogueira, todos, un traballo comunitario, sobre todo a mocidade, era unha forma tamén de manter unida a mocidade. Despois chega o día da noite de San Xoán e toda a veciñanza reúnese ao redor do lume. No mundo individualista o que vamos, xa non se reúne toda a comunidade. Cada 4 fan a súa fogueira. Para min, eso é un erro, porque perdemos unha das funcións destes ritos, que é reforzar o tecido social. E reforzar ese tecido social é reforzar a identidade cultural como pobo. Todos xuntos, cada barrio facía a súa fogueira. Ademais, eso servía para establecer unha competencia co barrio de al lado, non? Decir, a ver quen ten a fogueira máis grande, que é moi típico da nosa cultura, que vamos ver outra vez tamén, por exemplo, no entroido, onde hai esa competencia entre unhas aldeas, unhas parroquias, un barrio, forma parte de todo este continuo, non? Entón, non só é a fogueira, é o rito da fogueira, o rito, a creación da comunidade, e despois ven o aspecto máis simbólico, non? Lembrade a copla, non? Salto por riba do lume San Xoán para que non me morda nin cobra nin can. É dicir, é un rito esconxurador do mal. Eu salto un número impar de veces, 3 veces por riba do lume, purificador para escorrentar o mal e protexerme. Cando falas dos fachicos, o que facemos é andar cos fachicos, o rito de alumear o pan é dicir, as veigas plantadas a pan, a centeo, que era do que se facía o pan, despois o millo, non? Precisamente para escorrentar a rela, para escorrentar calquera posible praga, para purificar e para protexer. Son ritos propiciatorios e ritos esconxuradores, que xa os empezamos a facer no entroido un poquinho antes, pero sobre todo no entroido como a última festa do ciclo da invernía, que perduran despois nos mallos. Aí xa é a xermolación. A noite do 1 de maio, a véspera, íbase a facer estes ritos polos campos, precisamente co mesmo fin, protexer, non? E, polo tanto, as cinzas destes lumes sagrados, podemos decir,
teñen propiedades extraordinarias. Por iso, as cinzas do lume de San Xoán gárdanse para facer determinados ritos curativos. Ritos curativos que teñen que ver, a veces, con doenzas da pezoña ou doenzas cutáneas, que son as das doenzas máis habituais que se tratan na medicina galega. Pero tamén facemos pasar o gando, o gado, o día seguinte, a mañanciña, faise pasar por riba das cinzas de San Xoán. Non nos va a facer saltar unha vaca, non? Pero precisamente para purificados, non? A cinza adquire esas propiedades, o que queda dese lume sagrado adquire esas propiedades extraordinarias e esas propiedades protectoras. Por lo tanto, estamos falando da importancia simbólica do lume, da importancia do rito, como saltar o lume como un rito esconxurador e un rito protector, persoas e gando. Esas cinzas adquiren propiedades extraordinarias para a curación e, ademais, a propia elaboración da fogueira e a propia queima da fogueira esa noite é un rito asociado a ritos de comensalidade, onde se facían sardiñas, pois na costa non se facía sardiña en todos lados, pero para xuntarse todos ao redor dunha mesa a comer é un dos ritos máis antigos para crear comunidade. De feito, así nace o Estado. Alguén que ten máis e que empeza a repartir para gañar adeptos. Despois, cando ten os adeptos, xa non necesita repartir, xa vive dos outros. Pero así, dito dunha forma bruta, é como nace o Estado. Por iso, a importancia de que as fogueiras sexan comunitarias e que representen a cada comunidade. Eu creo que iso é algo que se está perdendo. Ese carácter ritual, do sentido ritual fondo de comunidade que tiñan estas festas. Quedámonos a veces coa estética, pero perdemos o fondo e entón perdemos as formas. De feito, hai un tema aí que a verdad que a mí me chirría moitísimo ver e é cando nos días previos a San Xoán nas praias van coller as parceliñas cada un para a súa fogueira para que non lle colla outra persoa, non? Que eso é, a mí, polo menos persoalmente, pareceme todo o contrario do que representa a festa, puro individualismo, non? Absolutamente, é o paradigma do individualismo levado o munifundismo ritual, non? O extremo, frente a mentalidade comunitaria da sociedade tradicional, donde todos estes ritos eran básicos para manter precisamente esa trama. E non é excusa que se faga no ámbito urbano, porque eu lembro, incluso de pequeno en Vigo, nos barrios de Vigo facíanse as fogueiras. Non se iba a Samil a facer 200 fogueiras, nin Orzán, nos barrios facíanse a fogueira. Bueno, hai que ter en conta hoxe hai moitísimas máis limitacións de lume, non podes, xa hai menos solares, non? Pero, aínda así, é posible facer estas cousas, non? É posible facer unha fogueira comunitaria nunha praia sin necesidade de facer 200 fogueiras, non? Cando moitas veces a xente vai sin saber nin siquiera o que vai e cal era o fin, non, destas cousas, non? Entón, está moi ben divertirse, por suposto, todos nos divertimos, pero tamén é importante coñecer o sentido das cousas. Por que faz as cousas? Falas por moda, porque fai o veciño, falas sabendo que faz. Ser responsable da túa propia cultura. E de que iso é importante para a túa identidade. Eu creo que cando herdamos unha cultura e nos transmiten unha cultura a través do proceso de endoculturación, temos que ser tamén responsables dese legado. Non quere decir que teñas que pensar como teu avó a túa avoa ou comportarse como na país, pero saber o valor disso. Sí, e comentan aquí precisamente, e sí que aínda en Vigo, eu creo que aínda é certo que hai moita xente que vai a Samil, incluso ata Pansión e tal, pero sí que é certo que aínda se conservan as cacharelas e barrio que organizan as asociacións de veciños dentro do Malo, bueno, e tamén as parroquias ao redor, tamén no centro de Vigo, pois o Casco Vello, e teñen un componente moi inda de barrio, non? Inda que sí que é certo que, claro, eu non sei, isto xa falo sin saber, non sei se en Coruña se siguen facendo, pois se hai un Monte Alto unha, tal, pero sí que é certo que ali a praia absorbeu un pouco máis todo o que... Non sei, na Coruña non sei que en Pontevedra hai barrios, xa non falo das parroquias, por suposto, pero hai barrios que se fai. E nas parroquias facías en cada barrio. Non é que fuese unha parroquial, en cada barrio da parroquia facíase, non? E había sempre esa competencia por ver quen tiña a fogueira que duraba máis, a máis grande, e incluso vixiar que non xa queimaran o día antes, porque dábanse tamén eses xogos que teñen que ver tamén non só coa competencia,
a competencia coa comunidade veciña, que é unha forma tamén de reforzar a tua identidade por oposición, por alteridade, sino que ten que ver tamén con eses ritos de caos que falaremos despois propios desta noite e que noutros lugares de Galicia danse noutras datas que teñen este mesmo sentido liminal. Sí. Sí, comentan aquí que sí que hai festas nos barrios en Coruña, pero bueno, en Vigo tamén é certo que co paso dos anos cada vez hai máis xente que vai á praia, a Samil, non sei se por efecto, bueno, por moda ou por copiar ou tal, pero vai a máis, eso é unha realidade. E antes de avanzar sobre isto, dúas preguntas moi rápidas, e é se o de facer fogueiras nas praias é algo recente ou non, e pola outra, o tema de saltar as cacharelas, porque hai quen di que podes facelo 7 veces, 9 veces, outros din que non, que só teñen que ser 3, e hai quen di que poden ser as que sexan, pero que sexa un número impar. Como sería isto? A ver, as fogueiras sempre se facían nun espazo libre, non? Pois, cando eran nas cidades buscábase un solar, no rural é moito máis fácil. Nun outeiro, moitas veces nun castro, nunha eira dos mouros, como diríamos, na croa dun castro, nun lugar alto, como tamén se facían os magostos en lugares, bueno, un pouco separados do núcleo das casas por cuestións lóxicas, non? De prevención e que houvese o suficientemente espazo para xuntarse toda a veciñanza, non? Entón, imagino que nos lugares da costa, pois igual un dos mellores sitios para facelo pois sería ali. Non sei, imagino que se vives na aldea do Pindo, non sei como celebrarían ou se celebraban, pero para atrás só tes unha montaña, o sea, só tes o espazo libre que tes é a praia, non? Imagino que en lugares da costa, pois obviamente utilizarían tamén as praias. E non en todos os lugares de Galicia se facían as fogueiras, eso tamén hai que telo claro. Tamén hai que saber que noutros lugares fanse fogueiras en San Pedro, fanse fogueiras no Nadal, é dicir, o tema das fogueiras faise tamén ao longo de todo, sobre todo o ciclo da invernía, sobre todo do Nadal hacia adiante, en que temos tamén os magostos, non? O tema de saltar ten que ver co rito, todos os ritos propiciatorios, sandatorios na cultura galega fanse un número impar de veces, ou habitualmente 3, pero poden ser 7, poden ser 9, non? 9 é moi poderoso, porque 3 veces 3. En todo caso, sempre é número impar. E isto é como todo, non? A cultura é algo... Temos unha cultura, uns trazos común, pero temos particularidades e é fluida. Nos lugares, isto non está estandarizado. Non hai un manual de como celebrar o San Xoán que che di, non, teñen que ser 3 e se ti faz 5 ou 7 está mal. Non, un número impar de veces. Normalmente saltámase 3 veces, sobre todo porque se saltas 9 veces corren máis risco de caer no lume, porque ao final no menos alto xa vas un pouco tocado. Pero o habitual é 3 veces e en todo caso un número impar de veces. O sea, non pasa nada por facelo 7 veces ou facelo 9 veces se queres saltar. Pero o máis habitual era saltar 3 veces. Sempre eso, o número impar, non? Vale. E nada, para, bueno, ir avanzando, ainda que temos aquí algunhas preguntas que lerei logo, eso, outro elemento que ten moita importancia tamén en San Xoán é todo o que xira alrededor da auga, non? As augas curativas e todo iso. Entón, que comentaban tamén por aquí, e é por que se lava a cara con ervas de San Xoán? Si podes explicar un pouco, bueno, eso todo o ritual que hai alrededor das ervas de San Xoán e da auga, ainda que logo pois podemos entrar todo o tema este da Praia da Lanzada e así. Sí. A ver, temos varias cousas, non? A auga, todo o que acontece nestas datas liminais adquire connotacións extraordinarias. Son as noites propicias para a adivinación, como veremos, e para determinados ritos, non? Entón, a auga está presente no San Xoán de varias formas. Por un lado, temos o rito da auga de San Xoán, na que se mete o cacho, é dicir, o ramo de ervas aromáticas, esa selección de ervas que varía dun lugares a outros de Galicia. Hai lugares de Galicia onde só fan con unha erva, con unha planta, digamos, outros meten máis, en outros son máis dunha dúcia, non? Son plantas que teñen 3 características fundamentais. Unha, ou son aromáticas, ou son medicinais, ou son apotropaicas, é dicir, protectoras, ben pola súa forma, porque teñen a espadana, que ten forma de espada, ou porque ten pinchos, ou a folla de cana, porque ten esa forma tamén de espada, é dicir, plantas
que protexen contra o mal, afastan, que curan ou que son aromáticas. Esas son as que configuran o cacho, ese ramo que se fai, que hai que ir a coller esa noite do 23, bueno, esa tarde do 23, despois se deixa en auga toda a noite, o relento, a acción da lúa e da saraiva, e pola mañá lavámonos con ela. Ahora explicaremos para que se fai, non? Despois temos a flor da auga, o rito da flor da auga, que é fascinante, que consiste en erguerse xusto antes, cando empeza a sair o sol e empeza a rayar, e hai que ir a un manancial e coller a primeira, o que é a flor da auga, é a capa superficial da auga, a que se lle atribuyen esas propiedades extraordinarias por estar xusto, digamos, bendecida, non no sentido cristiano, senón de sacralizada por eses primeiros rayos desa mañán de San Xoán, non? Entón, temos o rito da flor da auga, rito que eu teño recollido en lugares de Galiza, por exemplo, lembro unha señora maior que entrevistaba en Xermade, que me decía que despois de recoller a flor da auga, deixaban unha ofrenda florar as augas, o sea, as entidades que viven nas augas e que lle otorgan ese poder. Fixadevos do arcaísmo, do profundo que estamos falando, non? Isto non ten nada que ver co cristianismo. E despois temos a auga da saraiva, da noite de San Xoán. Esa auga que queda impregnada nos campos, tamén é ese orballo é protector. Por eso era habitual pola mañá facer o rito de embolquillarse ou de correr espido polos campos para mollarse con esa auga do orballo. Ben tirarse a rolos polo campo mollado ou correr por eses campos mollados con esa auga desta noite liminal. Así que temos as augas que preparamos, temos a flor da auga, coller esa capa superficial da auga, e temos a saraiva. En canto a auga de San Xoán, hai tamén o que chaman a auga de San Xoán feita só con roseiras. Hai lugares de Galicia onde meten só as roseiras. Entón, esta auga crese que é especialmente boa para o cute e para a beleza. Era moi apreciada, por exemplo, polas rapazas, as mulleres, dinche que eso que deixa o cute liso, mellor que calquera destas cremas que anuncia calquera artista, e aparte ten é protectora, protexe, quedas protegido durante o resto de ano, pero sobre todo para a beleza, para o cute e para a pel, non? De feito, esas ervas, unha vez sacadas da auga e secas, utilízanse tamén, igual que se utiliza o ramo do Domingo de Ramos, que é precisamente a apropiación do cristianismo destes cultos a estas plantas, non? Gárdase e utilízase tamén para ritos, por exemplo, ritos curativos para a pel, para psoriase, para outras doenzas, sobre todo cutáneas, non? E sobre a auga na que ti botas as flores, non? Todas estas ervas, hai quen di que ten que ser auga de 7 fontes diferentes, ou incluso a mí me teñen dito que esas fontes non poden ser fontes calquera, sino que ten que haber unha lenda asociada detrás ou fontes moi cercanas, santuarios. Non sei moi ben se podes entrar niso. Sí, os ritos poden ser do máis ou menos requintados. Os ritos manexan símbolos, non? É dicir, cousas que significan máis do que aparentemente son, non? Manexan unha linguaxe simbólica e os símbolos retroalimentanse. Vamos por un exemplo. Se eu teño unha doenza na pel, unha pezoña, ou que en outros lugares de Galicia chaman goxo ou coxo, non? É dicir, picoume unha píntega, unha salamántiga, unha sabanduxa, non? E teño coxo. Ou pezoña. É bueno curar con un amuleto pois, para a pezoña, por exemplo, o alicornio. Ben, eu podo coller o alicornio e pasalo pola man. Entón, fago o rito de curar. Podo pasar o alicornio e pasalo 3 veces recitando un esconxuro ou un ensalmo. É un símbolo que se engade a outro, reforza a acción primeira. Podo facelo e a medida que o paso pola pel vou facendo cruces. Podo acabar o ceremonial e recitar unha oración. Ou podo facelo nun lugar concreto a unha hora concreta. É dicir, os símbolos son acumulativos. Por lo tanto, eu podo coller a auga normal, a auga do pozo. Normalmente nos ritos curativos, todo isto falanche de auga, moitas veces dinche da traída do grifo, non? Como da traída da cidade non vale.
porque está clorada, ten que ser dun manancial. Pero, bueno, colles auga, calquera auga dun manancial. Se vive nunha cidade, colles auga da villa, non pasa nada. Pero, claro, se eu considero que esa auga, se xa colle unha auga especial, pois podo entender que vai ter máis forza o rito, non? Entón, podo coller auga dun manancial que eu sei que é especialmente puro ou que está asociado a determinada lenda ou mitoloxía, non é necesario en absoluto, ou podo, en vez de coller auga dun manancial, collelo de 7 ou de 3, utilizando ese carácter, non, simbólico dos números. Moitas veces dice que hai que coller auga de 7 mananciais. Outras veces dice que hai que coller auga de 7 ríos que movan 7 muiños. Ou, mellor dito, dun río que mova 7 muiños, non? É dicir, isto pode ir do máis simple ao máis requintado, porque o que se trata é de reforzar o que chamamos a eficacia simbólica do rito. E os ritos, non, cando vais aglutinando, amalgamando todos estes símbolos, collen máis forza. E logo, unha vez, bueno, pasa xa o día de San Xoán, xa lavas a cara con isto, que faz con ese cachiño de ervas de San Xoán, non? Porque xusto comentan aquí unha rapaza que di que é do norte de Galicia e di, sempre me chamou a atención que só se faga aquí o de poñelo por fora da casa e nos cuartos, nas habitacións, vai. A ver, o de pôr as plantas nas portas é outra cousa diferente o que se fai co cacho de San Xoán. O cacho, como se chama nalgúns laos, é este ramo protector e curativo que se colle con determinadas plantas pois esa noite, non? Plantas que, por exemplo, en algúns sitios, pois, xa digo, son máis limitadas que noutros, non? Esas plantas, pois, poden ser, pois, o impuenxo, a folla de viño branco, a menta, a carrasquiña, o romeu, a punta de silva, a madreselva, a malvarrosa, a ruda, que contra as bruxas, non? Folla de cana, a figueira, limoeiro, lanxeiro, a erva luisa, codeso, fiuncho, non? Fiollo, que chaman outras zonas, a rosa, a lavanda, a macela, a árnica, é dicir, son moi diversas. Ese ramo gárdase. Gárdase porque despois podes utilizar, por exemplo, para esconxurar determinados males de pezoña queimando. Igual que o ramo do Domingo de Ramos queimase cando hai tormenta. Bueno, pois este pódese gardar precisamente para iso, con fins curativos ou con fins protectores. Que facemos con el? Gardalo. Eu, por exemplo, teño colgado detrás da porta. Teño gardado, porque todos os anos collo, e ainda que non sexa crente, non practico ningún tipo de religión pagana, nin precristiana, nin cristiana, ni nada, pero forma parte da miña cultura e síntome ben, non? Entón, gardo, teño esas eso gárdase precisamente polas aplicacións curativas que ten, non? Xa vos digo, doenzas cutáneas, o cacho seco, o ramo seco, úsase para esas cinzas para pôr por riba das feridas da pel, úsase tamén para a psoriase, non? É dicir, ten moitas aplicacións curativas e incluso protectoras, non? Outra cosa son as plantas que utilizamos para proteger as casas, que comentamos si queredes, non? Sí, podemos entrar aí, porque eu, claro, precisamente eu lembraba que, bueno, si, eso faise, non, a comezos de maio, cando se pon nas portas das casas, e antes tamén das cortes xogando e tal, pero algunha persoa sí que nos ten comentado de, bueno, pois eu o que fago con eles é, por unha parte, pois meterlle unha paliza ás árbores ou poñela na porta da casa para escorrentar as meigas e tal, entón mestúranse un pouco as cousas, quizáis, non? O das árbores é un rito propiciatorio á fertilidade, que ten que ver con esta noite que comentaremos, non? Unha cousa son as ervas coas que elaboro a auga de San Xoán e outra cousa son as ervas, que a veces son as mesmas, ou algunhas delas son as mesmas, que utilizo con fins protectores da casa. Falábamos de que é unha noite liminal, unha noite fronteiriza. As noites liminais, noites fronteiras, son noites onde poden acontecer cousas extraordinarias que non pasan noutro momento. Unha delas é a noite de defuntos, non? Por eso poden vir as ánimas a visitarnos, non? Ábrese as portas, ou descórrese o veo que separa, non? O velo o alén do aquén. Entón, suceden cousas extraordinarias como que veñan as ánimas a visitarnos. Outra data liminal é o solsticio de inverno, cristianizado co ciclo de Nadal. Por eso, en noite boa, veñen os teus difuntos a visitarte, pois eso se lle deixa
o prato posto, non se recolle a mesa, porque nesa noite, nese momento, nese final tamén de ciclo que marca o comenzo do novo ano, hai que entender que o comezo do ano foi mudando según mudaron os calendarios ao longo da historia. Cando un lee o Corrección en Rusticorum de San Martiño de Dumio, século VI, di que o fin de ano hai que celebralo en marzo, coincidindo co Entroido, non no Nadal. É un clérigo, non? É dicir, o fin de ano, o cambio de un ano ou dun ciclo leva para ello unha serie de símbolos. E a medida que foron cambiando eses calendarios, ese paquete, ese acio de ritos vai se desplazando. Por eso nos lugares se celebran nun sitio e noutros, outras cousas, non? E o San Xoán é outra destas noites tamén especiais. Por lo tanto, como noite especial, é posible que aparezcan seres extraordinarios que non aparecen no resto do ano, precisamente porque é máis permeable o transo entre os diferentes planos da realidade cultural, non? Así que a noite na que poden aparecer as bruxas e as meigas, non? As bruxas en Galicia non aparecen en defuntos. Isto é un invento yanqui do Jalopín e do Halloween e estas cousas. Non, non. As bruxas aparecen no San Silvestre, que é o día 31 de decembro, e aparecen na noite de San Xoán. Non? Por lo tanto, como é a noite onde as bruxas míticas, esas que van coa vasoira, pois é a noite escollida pola bruxa para xuntarse e facer os seus conventículos, os seus aquelarres, para repartir as plagas de todo o ano. Non? É unha noite, por lo tanto, perigosa, porque é unha noite onde poden pasar estas cousas. É unha noite onde fan acto de presencia outros seres féricos, como é a moura, que aparece na mañanciña San Xoán, os determinados encantos, como a galiña dos pitos de ouro, etc. Entón, como é unha noite que ten certa connotación perigosa, hai que protexerse. Non? E protexemos a casa cunha serie de plantas que consideramos plantas protectoras frente a calquera forma de mal. As bruxas, o mal de ollo, o meigallo, o feitizo, calquera destas cuestións que están na nosa cultura. Así que portas, ventás, calquera acceso á casa ou ás cortes, do gando, non? Hai que protexela. O máis habitual é usar a Digitalia purpúrea, o que chamamos alcroques, estralotes, bilicroques, según os sitios. Hai lugares de Galicia onde directamente lle chaman San Xoáns a esas plantas. Estas campaíñas púrpura. Eso ponse nas ventás e nas portas. Alguén dirá, pois na miña zona non se fai, claro, pero noutras sí. Todo eso configura os ritos do Nadal. Hai lugares da provincia de Coruña, pois se un vai cara a Mazaricos, esa mañá, non? É impresionante ver todas as casas, fundamentalmente cos alcloques, coa espadana, que ten esa forma de espada tamén, moitas veces con fiuncho, e tamén con fentos, non? Con fentas, que tamén é unha das plantas protectoras. Entón, é o que se chama tamén enramar, decorar, non? Todas as accesos a casa con fins protectores. Non se fai por estética, faise con fins protectores. Cando ti falabas da xesta dos mallos, en moitos lugares de Galicia non se fai, pero, por exemplo, nas Rías Baixas, onde vivimos nós, en Pontevedra, é habitual. Ponse, ese día 1 de maio, ponse unha xesta na porta da casa, puñase nos carros, puñase nas cortes, e hoxe en día a xente pon nos coches, na parrilla dos coches, non? É o maio que representa o triunfo da natureza, o espírito da natureza, a forza, e neste caso estamos protexéndonos, para non estar o resto do ano amallado, protexéndonos e tamén propiciando esa regeneración da natureza. Ten eses dous fins. Ten unha connotación un pouco máis positiva, que é menos perigosa a noite do 1 de maio que a do 23 ou 24, non? De feito, ese cambio de ciclo escenifícase coa teatralización do caos. Forma parte do caos a aparición destes seres, as bruxas que se reúnen, non? En determinadas fontes, a quitar os peollos, a lavarse, todas estas historias. É o momento onde se escoitan as campás das cidades asolagadas. Escoitanse esa noite, dicindo, seguimos vivos, a comunidade sigue viva, identificada co son da campana parroquial, que é a voz do povo. É o momento onde acontece todo eso. Por isto, unha noite tamén propicia para adivinación e para curación. E por eso, hai que escenificar ese caos. Con unha serie de ritos maravillosos que se foron perdendo
e que tiñan que ver precisamente con ese caos. Roubar as cancelas, cambialas de sitio, roubar os carros, todas estas cousas, que se queres afondamos, que se fan nesta data, por exemplo, na nosa zona, pero que noutros lugares fanse coincidindo co ciclo do Nadal. En outros lugares fanse coincidindo co ciclo do Entroido, que marca o final da invernía e o comezo do período da luz e do verán. En outros lugares de Galiza faise na noite de defuntos, que tamén é outra noite liminal. O importante é o carácter simbólico da data que leva a parello unha serie de ritos, non? Así que os ritos de caos prodúcense sempre que hai festas que teñen que ver coa renovación do ciclo. E continuando con todo o que hai alrededor da auga, que aparte, bueno, houve xente que nos preguntou sobre isto, non? É o dos baños e fertilidade e de saltar as ondas na praia da Lanzada. Porque, aparte, nos constatamos que, bueno, había xente que nos dicía non, eso fais a finais de agosto e o de San Xoán é unha confusión moderna. E outros que nos din, non, eso non é certo porque está documentando ritos asociados á fertilidade e tamén a búsqueda, bueno, a espantar o meigallo, a búsqueda da boa sorte, non? Con todo o que ten a ver coa auga do mar. Entón, eso, se nos podes entrar un pouquiño nisto. Ben, como decíamos, o ser unha noite especial é unha noite propicia para que acontezan cousas extraordinarias. Unha das cousas extraordinarias que se busca é precisamente a curación ou a fertilidade. A fertilidade que foi un dos grandes temores, non, das sociedades, sobre todo as sociedades agrarias, dependen da fecundidade e da fertilidade, da terra, do gando e das persoas, non? A sociedade agraria necesita moitos fillos porque son a man de obra, son o sostén do futuro e os legatarios da linaxe, non? Entón, sempre había esa teima. Por lo tanto, esta é unha noite propicia para a fertilidade. E vémolo polos... son os ritos do baño das 9 ondas, que non só se facía na Lanzada, facíase en máis sitios. Na Lanzada non só se fai na noite de San Xoán, o sea, non vai errada a xente. Na Lanzada faise no que se chama a Lanzada de Maio, faise o día propio da Virxe da Lanzada, que é o último domingo de agosto, faise na noite de San Xoán como noite propiciatoria e faise todos os sábados de lúa chea dos meses sin R. Que son os meses sin R? Maio, xuño, xullo, agosto. Lúa chea asociada á fertilidade, á feminidade e á auga, e o sábado, que tamén ten ese carácter especial. O sea que non só se fai en San Xoán o rito das 9 ondas para acadar a fertilidade, recibir eses 9 golpes de mar, 9, verdad? Aunque Risco tamén en algún momento falaba 7, pero son 9. Eu teño documentado, atopei unha documentación de principio, bueno, final do século XIX, no Museo de Pontevedra, que fala tamén da existencia de outro baño ritual de carácter esconxurador do meigallo, pero sería outro tema. Pero vemos que San Xoán é propicio para a fertilidade porque se fai o baño das 9 ondas, pero non só se fai o baño das 9 ondas na Lanzada en outros sitios, senón que tamén se facía o de varear as froiteiras, sobre todo os cítricos, laranxeiras, lemoeiras, que non daban. A noite na que se fai o rito para propiciar que esas, reavivar, non? Revivificar esas plantas é San Xoán. Hai que darlle unha malleira, paus, noutros sitios colganlle seixos, e faise precisamente esta noite. Pero non só as froiteiras, senón tamén varear os campos de millo para que produzan máis. E non só eso, os mariñeiros, as redes, que non, cando non pescaban, dabanlle malleiras ás redes. É un rito propiciatorio que se facía dando malleiras ás redes tamén nesta data. A outra data na que se fai o rito de darlle malleiras ás árbores para que facilitar a fertilidade é no ciclo do Nadal, tamén co equinoccio, neste caso, perdón, no solsticio de inverno. Fustigar tamén está moi asociado ao tema da fertilidade. Vémolo tamén no Entroido, cando os peliqueiros ou cigarróns fustigaban, moitas veces as mulleres, ou cando a vaca, todas estas máscaras teriantrópicas van a investir, en pitonar fundamentalmente as mulleres, e non só en Galiza, repítese en toda Europa, nas mascaradas de toda Europa, e incluso, se nos poñemos a remontarnos, era o que facían os lupercos, non? Nas lupercales
fustigar de forma simbólica as mulleres coa idea de que eso facilitaba propiciaba a súa fecundidade, non? Entón, non é só o baño, o carácter da fertilidade esta noite vese tamén nestes ritos máis de carácter agrario propiciatorios da fertilidade dos campos, non? E incluso tamén noutros lugares pois se facían, pois por exemplo, para non falar da lanzada, en Cambados, nun dos ríos, que está no Concello de Cambados, pois as mulleres estériles bañábanse esa noite no río tamén, mollábanse para propiciar, ¿no?, para vencer esa suposta esterilidade. Digo suposta porque antes, claro, non había os coñecementos médicos que hai en día, e cando unha parella non podía ter fillos, normalmente se creía que era a muller, que era a infértil, e era que tiña que facer todos os ritos, e o mellor era o home o que era infértil, non? Preguntan aquí como se chama a auga de lavar a cara no día despois de San Xoán. Pois eu sempre chamei auga de San Xoán. Non sei se ten un nome propio. En algún lado chamanlle auga de roseiras, porque se fai coas roseiras, con estas rosiñas pequenas que medran polos muros salvaxe, pero é auga de San Xoán. Igual en algún sitio ten un nome concreto. A ver, que están deixando aquí. Vale. Bueno, están deixando algunha pregunta, eso podemos lela logo. Levamos máis ou menos 60 minutos, entón podemos ir avanzando, ainda que sí, a verdad que moi rápido, ainda que, bueno, hai varias preguntas, pero eu quería acabar, bueno, non acabar, teño algunha pregunta máis, algo xa citaches antes, e que ademais o citaba aquí algunha xente no chat, eso, se podes profundizar un pouco máis por que se quitan as cancelas, por que se moven os marcos, que significado hai alrededor diso? Pois sí, como acontece coa propia fogueira, ten varias... As cousas na cultura non son tan simples, non? Sempre teñen varios planos, non, de estudo. Ten que ver con esa escenificación dos ritos de caos, igual que acontece no Entroido, non? Cambiar, mover as cousas de sitio, unha forma de teatralizar ese paso, ese caos previo á nova orden. Hai que escenificalo, non? Igual que antiguamente nos velorios non só bastaba coa dor, senón que hai que escenificar a dor. Por eso se contrataban as plañideiras, se berraba polas ventás, porque hai que escenificalo, hai que darlle forma, hai que facer a performance, non? É importante. Entón, estamos reproducindo ese caos e que facemos? Movemos as cancelas, roubamos os carros, atrancamos os camiños. A xente que tiña as servas de San Xoán, precisamente, aí, para aproveitarse dese poder máxico da noite, pois unha das bromas máis habituais era irlle mexar, non? No cacharro onde tiñan as augas, o sea, que o día seguinte, igual o que facías era uriñoterapia, en vez de eso, facíase habitualmente, tapar as chamineas. Ben, pois, porque ten que ver coa data, precisamente, con estes ritos de caos. Pero tamén había funcionaban tamén como un mecanismo para limar as tensións sociais dentro da comunidade. Que quero dicir? Que se eu sabía que, además, isto fixeno eu, non? Eu iba a roubar as cancelas, movelas de sitio. Que pasa que, como se perde precisamente o sentido fondo das cousas, eso foi degenerando en vandalismo. Queimar cancelas nas fogueiras, tiralas por aí, romper barricas, as barricas do sulfato, o sea, degenerou precisamente pola desorientación cultural, pola pérdida dos referentes culturais, de non saber o que estaba facendo. E iso acabou perdéndose maioritariamente en moitos sitios, non? Xa vos digo que isto faise noutras datas. Entón, se eu sabía que este veciño estaba reñido co outro, o que se facía, o que se fai en moitos lugares de Galicia, dende aquí, en Lalín, en moitos sitios, era coller a cancela dese veciño e deixarlla no torreiro, no, do outro. Ou collerlle o carro, ou a grade, ou o arado, e levarlle a casa do outro. De forma que o día seguinte, ese veciño tiña que ir falar co aquel co que estaba enemistado para recuperar o seu carro e, polo tanto, estabas creando unha situación de diálogo entre persoas que estaban rifadas, non? Que son tamén moitos dos mecanismos que forman parte da ritualística do Entroido, que teñen que ver con isto. O sea que non son xogos inocentes.
teñen ese carácter simbólico performativo dos ritos de caos, pero tamén cumplían unha función social precisamente pues, para facilitar, non? Limar esas asperezas, igual que cando falamos do entroido, a mí me gusta comparar para que se entenda que isto é un continuo, é un paquete cultural, non? Pois cando facemos os sermóns, criticas un veciño, e despois critican outro, bueno, hai que aturalo porque ao ano seguinte toca outro, non? É unha forma de catarse, de limpeza colectiva. Entón, faise por eses motivos. E xa vos digo que en outros lugares de Galicia isto faise na noite, faise o Día dos Santos Inocentes, con moita tradición en Galicia, faise o día de fin de ano, e en cambio non se fai en San Xoán, noutro lugar faise no San Pedro, e noutros sitios faise durante o ciclo do entroido. Incluso en algúns lugares, como nas terras, pois, por exemplo, Manzaneda, nas aldeas de Manzaneda, faise na noite de defuntos, que é moi interesante, porque fan estes ritos de caos porque unha noite tamén liminal. E ese é o sentido último desta que parecen gamberradas, pero que non o son. É a escenificación do caos previo á nova orde que dá paso á renovación do ciclo. E bueno, e xa entrando, bueno, nas últimas preguntas, ti antes citaches o da Moura, que eu aproveito tamén, bueno, para recomendar o documental que videse sacar sobre o mito da Moura, e que, bueno, igual me columpio, pero eu creo que posiblemente sexa o documental máis completo que hai alrededor do que é o mito da Moura, non? Eso, por entrar moi por enriba, eso, din que a Moura ten presenza na noite de San Xoán. Incluso eu, eso, lendo hai pouco, sobre todo que a mitoloxía que hai alrededor da Lagoa Serpe en Penatrevinca, que falan dunha muller que se convirte en serpe e tal, non sei se esa muller é unha Moura, bueno, eso xa me dirás ti, se pode ser, pero onde aparece a Moura e con que forma? Sí, é fundamental, non? Bueno, a mañanciña de San Xoán, cando empeza a sair o sol, é unha das noites, a Moura poden aparecer noutros momentos do ano, pero unha das, digamos, datas arquetípicas nas que se producen estes prodixios é a mañanciña de San Xoán. Aparece a Moura normalmente, a Moura na súa faceta de rapaza nova, fermosa, non? Con esa melena, porque xa falamos, non sei se falamos, pero posiblemente a xente saiba que a Moura tamén pode aparecer na súa faceta máis dunha señora, dunha raíña, unha soberana, ou da bella, que é un dos aspectos máis interesantes, non? Aparece normalmente con ese aspecto de rapaza nova, peiteando os seus cabelos dourados, como o ouro e como o sol, e parello a un dos prodixios máis importantes do ano, que é a danza do sol. Cando aparece a Moura peiteando os seus cabelos, o habitual é que o sol dance no ceo por riba dela. Tamén poden aparecer a galiña dos pitos de ouro, determinados encantamentos, igual que se escoitan as campás das cidades asolagadas e demais. É a noite de prodixios e, por tanto, a Moura, como ser mitolóxico máis importante da nosa cultura, é unha das datas escollidas, non? E esa idea de que o sol danza no ceo. Por eso a xente erguíase moi cedo e xusto para ver sair o sol e ver a danza do sol. E facíano mirando a través dunha peneira, porque non había nin gafas de soldador, nin aparello, entón, cunha peneira que difuminaba un pouco a luz. Se miras o sol directamente, obviamente, é malo, non? É perigoso. Intentaban ver a danza do sol. Incluso din que moitas veces, cando sai o sol na mañán de San Xoán, hai que decir que San Xoán é do 23 ao 24, o solsticio normalmente é entre o 20 e o 23, non? Hai un decalaxe aí de un par de días, a cristianización non é xusto o 21 ou o 20, non? Entón, cando sai o sol, pero aínda está a lúa, din que a lúa baila ao redor do sol. Entón, estes esquemas mitolóxicos foron reaproveitados incluso pola Igrexa. Cando un vai a Silleda e vai á parroquia de Escuadro, por un exemplo simple, a aldea de Pena d'Auga, que hai un penedo maravilloso asociado a ritos curativos de Santa Isabel, pois a xente cree que sobre ese penedo que está a silueta da Santa Isabel, que a Santa Isabel era unha muller misteriosa que vivía nun río cunha galiña de pitos de ouro e unha grade, e aparecía todos os días nesa peneda hasta que desapareceu un día e apareceu Santa Isabel, é dicir, é unha Moura transformada, cristianizada, nunha santa, nunha virxe, pois din que esa mañanciña o sol, a lúa baila ao redor do sol sobre ese penedo, sobre esa xeografía
mítica. E eu agora, seguro que moitos estarán pensando nun dos milagres máis famosos do século XX, o que aconteceu ese creo que foi o 13 de outubro do 1917, que foi o famoso baile do sol no santuario de Fátima. Que pasou cando apareceu a Virxen en Fátima? Que apareceu a Virxe e apareceu o sol bailando sobre ela. Estos son esquemas mitolóxicos que se replican. Bueno, haberá xente que crea que, obviamente, apareceu a Virxe e bailou o sol. Perfecto. Pero que saiban que na nosa cultura xa existe ese esquema arquetípico, mitolóxico, ese mitema da danza do sol asociado a seres femininos extraordinarios, neste caso a Moura, e que se produce nesta data concreta do ano que é o solsticio de verán, cristianizado polo San Xoán. Non sei se me preguntaches algo máis, empecé a alargar e xa non sei se te respondí. Sí que respondiches. Nada, vamos a entrar agora xa nas preguntas que deixou a xente. Primeiramente, hai aquí un comentario, non? Que eu creo que podemos convertir en pregunta, porque hai unha parecida, e é que vínculo teñen a nivel peninsular ou europeo estes diferentes festexos, porque xusto aquí comentan, aínda hoxe vin nas redes a unha rapaza que en Italia estaba recollendo ervas para o ritual de solsticio. 5 delas son habituais no cacho que facemos aquí. Sí, claro. A ver, hai que entender que non vivimos aillados no mundo, nin vivimos nunca aillados do mundo, non? Nunca. Sempre nos comunicamos dende a prehistoria, non? Nos, incluso, cando pensamos no mar, o mar era autoestrada, non? Somos o centro do mundo atlántico. Seremos o fin do mundo dende a perspectiva mediterránea, pero somos o centro do mundo atlántico. O sea, as culturas en Europa parecense moito. Son moitos séculos, miles de anos de contacto, e Europa é unha aldea, é un sitio moi pequeno, eu sempre o digo. Entón, é normal que existan moitas similitudes. Igual, tamén hai moitas particularidades propias, non? Hainas dentro de Galicia, como acabamos de decir, hai sitios onde se fai a fogueira, ponse as plantas, e igual a 50 kilómetros xa non se fai, non? Pero, despois, cruzas un río e estás en Asturias e teñen as mesmas crenzas, e no País Vasco, que está a 300 kilómetros, o mesmo. En Italia, ou na Bretaña, ou nas Islas Británicas, vamos a topar moitas similitudes porque, no fondo, é un lugar pequeno, con moito movimento cultural e poblacional ao longo de miles de anos, e é normal que compartamos eso. Ademais, temos sustratos culturais comuns, capas superpostas comuns, non? Por lo tanto, xa non falamos, pois, xa nos queremos remontar a teorías de povos indoeuropeos, pero que non son povos indoeuropeos, senón a presencia de culturas célticas, de culturas xermánicas, do Imperio Romano, do cristianismo, todo eso tamén vai tecendo vínculos ao longo do tempo, independentemente de todas as similitudes que temos por ser un lugar espacio pequeno. Entón, non é en absoluto raro atopar este tipo de similitudes en moitos ritos. Por exemplo, cando falamos do Nadal, o rito do tizón do Nadal existe en toda Europa. Existe dende Europa do Leste, en toda Europa, non? Ou cando falamos do entroido e das mascaradas de inverno, pois dende o norte de África hasta Irak e ata Escandinavia, temos esas festas con moitas similitudes, incluso na mitoloxía temos moitas similitudes, cada un coas súas particularidades, claro. Outra pregunta que nos feixan aquí, nos feixa Sandra, e é: a auga está presente no salto das ondas a lanzada, o lume no salto da fogueira, a terra nas ervas de San Xoán. Hai algún rito coñecido relacionado co elemento do aire? Vale, o aire, o lume non se entende sin aire. Eso é o primeiro que hai que ter en conta, non? O aire está sempre presente. Está presente aí. O aire ten connotacións positivas e a veces ten connotacións negativas. De feito, unha das doenzas, non? Que da nosa medicina é o aire, que pode ser de difunto, pero pode ser de un aire dun animal, pode ser un aire dunha planta. Entón, directamente co tema do aire, decir, pois non sei, recibir igual baños de vento, pois eu, así a bote pronto, no San Xoán non coñezo, pero é fundamental para o lume e para o fume. O fume fórmase pola combustión
o aire. Por lo tanto, o aire é un elemento que sempre está presente. Cando deixamos, por exemplo, a auga de San Xoán e o cacho, non o deixamos dentro de casa, hai que deixalo fora. A acción dos elementos, do orballo, do aire, do vento, da noite, da acción da lúa. Entón, o aire sempre está aí, non? Poderíamos pensar, hai outras festas do ano donde quizáis o aire, esa idea do aire, teña maior protagonismo. Por exemplo, o ciclo do entroido, a través de todo o tema das vinchas, que é recurrente en toda Europa, do son. Aí poderíamos analizar o significado profundo incluso do aire, non? Pero no entroido, nestas festas dignas, está dunha maneira, indirecta ou implícita, sin necesidade de explicitala. Polo que eu sei, igual alguén, como estou así, pois na miña aldea facíamos, pois non sei, subíamonos a un penedo para que nos dera o aire. Non o sei, pero en principio está presente aí. Vale. Outra pregunta que nos fixan aquí di, a min de cativa gustábame moito o do ovo. Sábese de onde ven iso? Bueno, se o podes explicar un pouco, porque hai xente que di que non o coñece. Pois interesante, sí, porque é un tema que non tocamos. Como noite especial, como noite onde acontecen cousas que non acontecen no resto do ano, é unha noite, por suposto, propicia tamén para a adiviñación. Entón, dentro dos ritos de adiviñación, pois había un moi famoso, sobre todo utilizado polas mulleres, que era o do ovo, non? O de coller un ovo, botar a clara nun vaso de auga e deixalo fora, a acción dos elementos. E o día seguinte, interpretar a forma que adoptaba esa clara de ovo que quedara flotando na auga o relento, non? E facíase unha pregunta, bueno, pois, imagínate, se un quería saber cal ia ser a profesión do seu mozo, por decir algo, pois se tiña forma de barco, pois podía ser mariñeiro, non? Ou quería saber se iba a haber boda ou se iba a haber unha desgracia, pois se adoptaba forma de caixa de cada leito, era sinal de desgracia, se tiña unha forma de igrexa é que iba a haber unha boda, ia ser, non? Ou se tiña tamén forma de barco, pois que podía haber unha viaxe. É dicir, son ritos adiviñatorios que se poden facer xusto nesta data por ese carácter que ten. E despois están os ritos adiviñatorios, os ritos para pronosticar o tempo. Tamén un dos ritos máis habituais é o das 12 areas de sal. Igual algún da xente que está agora conectado coñece, non? Hai que coller unha táboa pequena e poñer 12 areas de sal. E cada unha destas áreas de sal tapala con unha pedriña, non? E deixalo aí, non? Esa noite. O día seguinte pola mañá vamos levantando as pedras. Aquela área de sal que este mollada, o sea, aquel lugar da madeira que este mollado pola área de sal, indicará que ese mes vai chover. O sea, numeramos as áreas dende esta noite e aquelas que estén molladas son meses de chuvia. É dicir, ritos adiviñatorios propios destas datas. Donde atopamos isto? No solsticio de inverno. No solsticio de inverno temos ritos adiviñatorios e temos ritos tamén para pronosticar o tempo. O famoso rito das sortes e as resortes. Non sei se coñecedes. Chega o 1 de xaneiro, ben, pois os 12 primeiros días do ano marcarán o tempo dos 12 primeiros meses do ano. Bueno, os 12 primeiros meses, os 12 meses do ano, non? Entón, se xaneiro chove, pois xaneiro choverá, se o día 2 de xaneiro fai bo, e que en febreiro vai facer bo, e así hasta o día 12. E despois, como os galegos, obviamente as galegas tamén, sabemos que as cousas son relativas, veñen as resortes. Entón, vámoslo comprobar de novo e empezamos do 13 ao 24 e volvemos ver se dan o mesmo ou dá distinto. Entón, ese rito das sortes e as resortes propio do comezo do ano, como cambio de ciclo, ten que ver co pronóstico do tempo e atopámoslo no solsticio de inverno e no solsticio de verán atopamos os ritos equivalentes, neste caso, pois, por exemplo, o das 12 áreas de sal. Así que ese rito do ovo é un rito adiviñatorio, é unha noite oracular. Vale, polo que está contestada. Outra pregunta que hai é se hai amuletos asociados ao que é a noite de San Xoán. Sí, hai algúns. Hai que ter en conta que calquera amuleto é bo para a noite de San Xoán, tendo en conta que é unha noite onde as bruxas van a andar
ceibes e outro tipo de entidades tamén perigosas, igual que hai outro tipo de entidades que fan acto de presenza no ciclo de Nadal, non? Por tanto, calquera amuleto propio para bruxas, meigallo e demais, vale, allo, a castaña peloura, cabeza bacaloura, non matedes, por favor, bacalouras ou escornabois porque están protegidos, a veces atopas polo campo comestos polos paxaros, calquera destes amuletos é bo, pero sobre todo as plantas, sobre todo a espadana, o fento, ou a fenta tamén, e os alcloques, bilicroques, estralotes e coñecidos como San Xoáns é a planta máis importante con máis poder protector para esta noite. Así que colocades nas ventás, nas portas, na que non querades mal non fai e queda moi bonito. Para min é moi emocionante, pois, por exemplo, agora que pasou aí atrás o día 1 de maio, ir paseando por unha cidade como Pontevedra e atoparme nos portais dos edificios polas de xesta, non? Bueno, pois, aunque da que vivas nun piso, podes facer, podes pôr as plantas e podes polo, igual que se vos fixades pola cidade e des ir camiñando e des ver moitos balcóns onde poden ter o ramo do Domingo de Ramos ou a palma ou a erva das bruxas, é dicir, eso está aí presente, non? Entón, os bilicroques, estralotes e quizáis o amuleto vegetal máis importante, non? O máis usado para protexerse do mal e das bruxas nesta noite. Vale, hai unha pregunta que basicamente di que todo o que estás contando se o tes recollido nalgún libro que se poida comprar. Teño recollido en moitos artigos, en algúns libros falo, pero así, digamos, como un libro que fose os ritos do Nadal, do San Xoán, en Galicia non falo, teño traballos sobre patrimonio inmaterial, sobre determinadas parroquias, e aí falo das tradicións, pois, por exemplo, como son as tradicións do San Xoán a nivel xenérico, como son esa parroquia, pois, por exemplo, de patrimonio inmaterial de San Martiño de Salcedo, ou outros que fixen sobre Doade, pero así monográfico. De todas formas, teñen bibliografía, eu creo que xa non sei se é Clodio, agora non lembro de que autor ten precisamente na editorial Irrindo un libriño sobre as festas de San Xoán, sobre as tradicións da festa de San Xoán, o sea que hai bibliografía ao respecto, Risco, por suposto, fala deso, Antón Fraguas tamén, o sea, teñen, e incluso hai, xa vos digo, monografías específicas sobre o San Xoán, na colección na editorial Irindo, falo de memoria, e agora non estou seguro se é de Clodio ou non lembro exactamente quen o escribiu, non? Pero bueno, que hai, se buscades por internet, tendes artigos meus tamén no blog, donde falamos destas cousas. Vale, remito os eixos aquí no chat o teu blog, tamén aí poden, comentas ti que poden atopar. Sí, aí hai artigos, está bastante parado porque xa non teño tempo para eso, pero bueno, aí hai material. Vale, e xa, bueno, antes de entrar xa no cuestionario final, preguntarche eso, como ao final, bueno, todas estas tradicións foron avanzando, evolucionando e mudando ou algo tamén, non, ao longo dos séculos, e agora en pleno proceso, non, estamos xa nunha sociedade moi diferente ao que era a Galiza de hai 50, 100 anos, e como poder adaptar ou a esta realidade, non, adaptar estas tradicións para que non se perda a súa esencia e todo o que ven de séculos atrás, non? É complexo, como dis, a sociedade muda e moitos ritos perden a súa función. A clave é, se consideras que eses ritos siguen sendo importantes para a túa cultura e a túa identidade, pódeselle buscar novos significados. Obviamente, cando unha sociedade onde o peso da agricultura é mínimo, non? Pois a xente xa non se dedica a facer ritos propiciatorios para a terra, non? E igual xa perda ese sentido, pero sigue tendo sentido de reforzo á comunidade, de sentirse vencellado a unha tradición, o que facían os teus avós, é dicir,
se poden dar novos sentidos, non? Novos sentidos que teñan que ver precisamente coa identidade, co valor dese legado e co valor do patrimonio inmaterial. Está claro que non se trata de que a xente teña que pensar como se pensaba hai 50 ou hai 200 anos, non? Pero sí valorar a importancia deso. Eu non necesito creer nun mito para saber que iso é importante e que o estudio dos mitos me permite coñecer a cosmovisión dun pobo, os seus temores, as súas necesidades, non? Entón, podemos buscar novas, por exemplo, todo o que ten que ver co reforzo da comunidade é máis necesario que nunca, por exemplo. Facer eses ritos xuntos, partillar comida, facer eses formas de hermanamento alrededor do lume, que é algo tan atávico, que é o que nos fixo como somos dende o Paleolítico, non? O lume é importantísimo, non? E é precisamente un dos grandes privilexios dos que estamos privados. Xa casi é moi difícil facer un lume, poder sentarse a carón dun lume, non? Igual que cada vez é máis difícil poder ver as estrelas, non? Ou cousas así. Entón, podemos buscar novos sentidos. En todo caso, como eu decía, como cando falamos das romerías, eu non necesito ser crente para ir á romería, á festa patronal da miña aldea ou da miña parroquia, porque ali vou a topar os veciños, vou a topar os amigos, vou tomar o vermú no bochinche, e voume sentir partícipe dunha comunidade, e se quero vou a misa, vou a unha procesión, ou vexo desde fora, pero participo dun espazo e dun tempo común e dunha forma nosa de estar no mundo. Porque a cultura non é algo monolítico. Uns creen unhas cousas, outros creen outras, cada un ten a súa ideoloxía e todo, eu creo que todo é respetable, non? Eu creo que o valor da diversidade e o respeto á diversidade tamén ten que ver con o respeto á diversidade de pensamento, non? E eu creo que buscándolle, sabendo o valor que tiña, podemos buscarlle un novo valor e un novo sentido a moitos destes ritos que nos permiten seguir conectados ás nosas raíces e o que somos. E eu creo que non só non fan mal, nin fomentan, como moita xente pensa, a superstición, o pensamento irracional e barbaridades deste tipo. Para empezar, superstición é un termo despectivo. Superstición se utiliza para as crenzas que non son a ideoloxía dominante e hexemónica, non? Entón, chamamos supersticións. Non, eu creo que non é, que, como digo, non fai falta creer para exercer, nin para practicar, non? Simplemente hai que buscarlle o sentido e se se sinte cómodo e ve que é importante, pois, oye, adiante, todo se pode reactualizar, non? De alguma maneira. Vale, non temos máis preguntas, así que vamos a entrar xa no cuestionario final e comezamos porque, bueno, recomendes un libro. Pois mira, un clásico absoluto de 1910 de Jesús Rodríguez López, Supersticiones de Galicia. Hai varias edicións, eu teño varias, esta é unha edición facsímil, non? É un libro para quen se quera introducir neste mundo, libro de carácter etnográfico, obviamente feito dende a visión de principios do século XX, o sea, do 1910, non? Pero que é unha escolma de moitas destas crenzas asociadas ás árbores, a auga, a San Xoán, non? Desto que eles chamaban supersticións porque non eran as crenzas católicas, que eso é fe, non? E as outras se consideraban o que se denomina, non? A superstición definese como falsa crenza, como se houbera crenzas verdadeiras e crenzas falsas, non? Pois é un libro que eu recomendo para quen lle interese estes temas para introducirse porque pode ter un mapeo do que a xente facía ou cría no 1910 e comparalo co que fan hoxe en día e verá que moito non cambiaron as cousas. E que a maior parte do que describe Jesús Rodríguez López neste libro sigue vivo. E se me permites, quero recomendar outro que é importante porque é unha obra única. As voltas coa diversidade cultural. Este libro é a única edición que existe no mundo que recopila as 3 conferencias do ilustre antropólogo belga Claude Lévi-Strauss que fixo para a UNESCO ao longo da súa vida, falando do valor da diversidade cultural. Pois grazas a esta edición de José Álvarez Castro están recopiladas as 3 conferencias
editadas únicamente en galego. O sea que ter as 3 conferencias de Levi-Strauss xuntas e editadas en galego creo que é un luxo que merece ser coñecido. Edicións da Coruxa, neste caso. Un filme, un documental, o que queires. Vale, un documental, porque ahora mismo filmes, bueno, pues vale, un documental e un filme, xa está. Eu como son así atravesado, pues eu douche dous. Deberíamos dar 3 polo tema ritual, pero bueno. Un documental maravilloso, xa ten os seus anos, é do 1992. Eu como son moi clásico, teño en VHS. Que isto, para a xente nova, eran as cousas que se metían nos vídeos para ver. Téndelo, traio porque está en internet tamén. Baraka de Ron Frick, unha obra maestra, un documental grabado en todo o mundo que toca precisamente as crenzas, a espiritualidade, a barbarie da guerra, tamén do capitalismo. É unha viaxe sensorial de música e imaxes, con música de Dead Can Dance, un dos grupos máis impresionantes do mundo, e que é un documental que, se non o coñecedes, imagino que moitos sí, debedes velo. E como estamos na pandemia, en este mundo tan con algún aspecto así distópico, e está tan de moda ahora o tema dos zombies e apocalipse e todas estas cousas, eu recomendo que, quizáis para min, a mellor película deste tipo, a máis profunda, que é The Road, de John Hillcoat, que é do 2009, protagonizada por Viggo Mortensen, que é unha película moi dura, pero pareceme unha obra de arte, un poema sobre o amor paterno-filial e como transmitir os valores dunha sociedade xa desaparecida, como de alguma maneira tamén está desaparecendo parte desas sociedade tradicional. Así que recomendo-vos esa película, dura, triste, pero para pensar. The Road, e se queredes unha orxía sensorial maravillosa, Baraka. Un lugar para visitar. Un lugar, pois temos un país tan rico que podedes pechar os ollos por o dedo no mapa e calquera dos sitios será espectacular, pero vamos por o Monte Pindo, os lugares máis impresionantes do país, con unha das vistas máis impresionantes, das costas máis increíbles do mundo, e con unha das praias máis maravillosas, un lugar donde conectar con moito do que fomos e do que seguimos sendo, ¿no? O Monte Pindo. E grazas á Asociación Monte Pindo Parque Natural, que están loitando pola súa defensa e protección. Sí, así que ademais moi afectado ali todo o tema dos lumes, bueno, e non só polos lumes, está moi danado, pero bueno, a parte increíble que non teña a protección esa zona similar, pois a que pode ter, non sei, pois o Courel, pero é increíble. Sí, o Monte Fuji, o Parnaso, o Olimpo, porque é unha das montañas máis importantes, unha auténtica montaña sagrada, non? Sí. Es un creador ou creadora de contido en galego? Pois vou recomendar a uns amigos, non por ser amigos, senón porque son moi bons, polo Correo do Vento. Quique e Carlos, debuxante, outro narrador e escritor, que están facendo un traballo maravilloso de achegar pois moito tamén da historia e de personaxes históricos, de moitas mulleres, aos máis cativos, e eu creo que merece a pena coñecelos polo Correo do Vento, que ademais teñen unha línea editorial moi interesante de contos para os pequenos, que é importante tamén crear literatura para os máis cativos, non? E ademais tive o placer de facer unha obra con eles sobre amor, a cual estou encantado, non? E por último, que para ti orgullo galego? Que significa para ti ter orgullo galego? Pois orgullo galego, onde me preguntaban un tema dunha radio, me preguntaban, ti es galego? Digo, sí, pero eu son galego practicante. Pois isto como na religión, pois orgullo galego é ser galego practicante. É dicir, estar, exercer, consumir a túa cultura, non me refiro a comprar libros en galego, senón consumir, intentar entender o mundo dende a nosa pequena particularidade,
sentirse cómodo coas lentes da nosa cultura para ver o mundo, ter tamén a capacidade crítica para decir o que non che gusta todo. Na cultura hai cousas boas e cousas tal, pero sobre todo sentirse vencellado a un lugar no mundo, a unha tradición cultural, a unha linaxe familiar que de alguna forma sigue presente aí, nos nosos devanceiros, e sentirse pleno a nivel espiritual e feliz, ¿no? Orgulloso por ter recibido esa herdanza cultural, sin creerse máis que ninguén, pero tampouco menos, simplemente eso, ser consciente do tesouro cultural que recibín e intentar exercer como galego. Bueno, e con isto, nada, rematamos, que xa levamos bastante tempo. Comentarlle aí a xente que non lisque porque vamos a seguir 10 minutiños máis, pero a ti, Rafa, nada, despedimoste. Novamente, moitísimas grazas por estar aquí por segunda vez. Aparte, é a única persoa que repetiu dende que empezamos con estas conversas. Bueno, como Allo. Que é a Motorpán, como hai. Claro. Eu encantado, sabes que cando querades, sempre, e moitas grazas a xente que está conectada, que estivo no chat e que decidiu, bueno, dedicar este tempo a escoitar esta paliza que vos deu, que vos ofrecín dende esta xanela virtual. Moitas grazas a todos e nada, a seguir practicando. Pois sí, nada, graciñas a ti e nada, eso, subirémolo esta a YouTube para toda a xente que non o puido ver agora e nada, ti, eso, despedirte, moitísimas grazas e vémonos noutra, entón. Pois nada, grazas a todos, Veña. a todas, moita saúde, feliz solsticio, feliz San Xoán e a celebralo. Chao. Chao.